Señoras e señores, benvidos ao noso fútbol. A continuación as entrevistas. Ofrécellas a Vega de Montero, no Porriño, Rúa Pinar 13, un lugar que hai que visitalo. Tes que velo. Para voltar de novo á senda do triunfo ese que tiñades ata agora, non? Este último derrota non gustou nada, non? Non, mira, as derrotas nunca gustan, non? Mira, a mí o do liderato, sinceramente, eu firmo quedar ahora así como estamos. É así, ascendo Gondomar, eu contentísimo, aprecio moitísimo o seu adestrador, me parece que é un tío moi válido, e nos ascendemos de segundos. Sin embargo, Pablo, o adestrador do Gondomar, dixo a min que o Gondomar non quere ascender. Bueno, aquí non quere ascender nadie, pois nós sí. Entonces, si nadie non quere ascender, van primeiros e dicen que os xogadores tampouco cobran, outra película máis, algo que hai por aí, non sei se é verdade. Entón témolo facilísimo, entonces vamos a ascender nós, porque nadie, o Choco creo que non quere ascender, estes tampouco, o sea, o Portonovo dicen que tampouco quere ascender, o Sanxenxo que non quere ascender, entonces nós sí, entonces témolo fácil, xa me podo ir e moi fácil, vou para casa e nin competimos, non? Mira, as derrotas nunca son boas, non me preguntabas antes, o do liderato, bueno, ao final as notas serán en maio sempre, non? Entonces veremos como estamos ao final, como chegamos, como non chegamos. Que vou a estar pendiente das gallandas? Non, vou a estar pendiente daqui, da lomba e do que fago Areas. Eu confío moito no meu equipo e se nós o facemos ben, pois está claro que todos os perseguidores e todos os rivales non van a ganar. Home, hasta agora están falando moi ben do equipo que xoga moi ben ao fútbol. Nós tivemos ocasión ante Batios, bueno, eso foi xa demasiado fútbol, aí fixestes un partidazo, non? Sí, quizás fora o mellor partido que xogamos aquí. Non podo falar por outros partidos porque non vi moitos, pero ese, sin dúbida, é un bo escaparate. Pero non hai que fiarse do teño do equipo do Xenón, Verín que ven abaixo, escaldado, está a 4 puntos do descenso, pero vos tamén sodes o equipo máis goleador xunto co Gondomar, con 52 tantos, Sí, pero hai boa dinamita adiante, non, Felipe? Levamos 2 partidos sin marcar. Sí. E levamos pero o Gondomar tampouco, o Gondomar está aí cos 52 de máximo goleadores. Sí, pero nos levamos 3 partidos nos que nos fan goles nos primeiros minutos, nos está costando entrar nos partidos, claro, me doi, me jode, va a ser máis claro. Si xocara contra corrente, non? Pero bueno, claro, porque calquer equipo hoxe en día está ben traballado e che deixan 4 futbolistas atrás sin subir, dous pivotes por diante paradiños e a ver quen entra, porque aquí non hai Barcelonas que che entren por medio e que sean capaces de resolver un partido, non? Aquí hai nos temos moi bons futbolistas, pero necesitamos poñernos por diante para poder ir a por máis goles, non nos sabemos especular con resultado. Bueno, a partir de aí, pues veremos como se desarrolla o partido e mira, esperemos pois ganar hoxe, quitar 3 puntos e domingo vamos ao Barco, que se o Lerín nos fixo ante un favor, bueno, non o sei, eu creo que o fixo a sí mismo, porque agora con 27 se mete... Pero queda moi descolgado o Barco xa, non? Si, o Barco creo que sí, xa fai 36 por 47 son xa 11 puntos. Non vai a chegar, pero vai a ser un partido complicado ali, seguro, porque tamén creo que levan 3 perdidos e agora en estes momentos, de aquí a final de temporada, verás que cada domingo, se analizas, vai haber un ou dous resultados sorpresa. Sí, claro, no baixo queren sair da queima. Mira, o terreo de xogo estamos vendo perfecto, non? Non, está moi blando, aparenta, si o piso está moi blando, porque aquí... Pero bueno, tampouco está chovendo moito. No, pero aquí o problema... Non fai frío, está unha tarde para práctica do fútbol. Sí, pero verás como se pon blando, e é unha pena, porque, bueno, é o que? O campo é o que temos, estamos moi contentos con el, e mira, esperemos que se vexa un bo partido. Pois veña, ao final falamos de nova sorte. Gracias.